Que tal? Benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Durante a vindeira media hora levaremos ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Co viñedo en parada vexetativa este é o momento perfecto para realizar as tarefas coas que prepararemos o viñedo para a campaña do vindeiro ano. Hoxe falamos de poda co técnico de campo Diego García. Bueno, agora mesmo estamos en plena parada vexetativa do viñedo, vemos que xa non hai movimento de savia, a folla xa caeu na gran maioría dos viñedos, xa prácticamente non temos folla en ningún viñedo, e aínda que non nos acompañaron temperaturas demasiado baixas, pois bueno, xa digamos que a viña xa está prácticamente parada de todo e é época de aproveitar para realizar as tarefas principalmente de poda, non? Así que agora tamén, ademais da poda, tamén se pode aproveitar para realizar diferentes tarefas de incorporación de calizas, por exemplo, ou de abonos orgánicos, tamén en algúns casos sí que estamos facendo, e pouquiño máis. Para realizar todo isto, o tempo en que nos pode axudar, mellor que non chova, non? Evidentemente. Bueno, hai unha serie de conceptos que sí que deberíamos coñecer a hora de acometer unha poda, non? Unha poda correcta. Isto non se trata de un dogma de fe que teñemos que facer todo sempre exactamente igual, hai que adaptarse cada un ás condicións da súa parcela, as características do seu viñedo, tanto tendo en conta o tipo de suelo que temos, que vai a generar un maior ou menor desarrollo na propia planta, e iso vai a condicionar tamén a poda, a densidade de plantación tamén vai a influir, e despois, bueno, se é un viñedo novo ou vello, tamén nos vai a condicionar, non? O ideal, bueno, pois, principalmente, o que sempre se fala, intentar evitar na medida do posible esa cantidad de madeira vella, non? Que nos vai a restar unha parte importante do potencial vegetativo da planta. A situación ideal sería pois, intentar manter a cepa con unha sola guía, un solo corpo, e a partir de aí pois, ir deixando as varas de produción que foran a ese corpo, non? Da cepa, non? Ademais deso, bueno, pois, deberíamos pensar un pouco tamén, cando estamos realizando a poda deste ano, pensar na poda que vamos a deixar para o ano que ven tamén, deixar preparada a planta para a poda do ano seguinte, e, bueno, para eso, normalmente, bueno, pois deixamos os pulgares ou esperas ou tornos, que solemos chamar aquí, e, bueno, o que ven sendo a vara de produción,
que vai a ser a que nos vai a dar esos brotes que van a conter os racimos que vamos a vendimiar na próxima colleita, non? Bueno, esta poda, na gran maioría dos casos, no caso da nosa cooperativa, a poda realizan os propios socios, os propietarios dos viñedos. E, bueno, esta cepa, bueno, vemos que ten varios brazos, evidentemente, bueno, pois ten que ir reconducindo esta cepa pouco a pouco, non se pode facer todo nun ano, pero a situación ideal sería que se fora a unha sola guía, non? En vez de ter varios brazos, pois intentar, na medida posible, que se mantuvera nun brazo solo, polo motivo que comentaba antes, non? Evitar na medida posible esa cantidad de madeira bella, non? Que nos vai a restar potencial. E, bueno, en este caso se fai unha poda relativamente larga. Este tipo de poda pois se fai en xeral nos viñedos, non? Aquí en Rías Baixas, sistema de produción en Parrado, nos vai a levar a podas de, bueno, pois 8 ou 10 ollos por cada vara de produción que deixamos, e nos iremos máis ou menos o que marca aproximadamente o propio Consello Regulador, que nos marca en torno a unhas 70.000 xemas por hectárea, no que nos solemos mover, non? Aproximadamente a carga total de unha plantación. Se fala moitas veces, bueno, de cal é a mellor época, non? Cal pode ser, hai viticultores que están afeitos e prefiren podar con folla, por exemplo, bueno, pois eu sempre sinalaría que o natural sería sempre podar en parada vegetativa. É dicir, fora desa temporada de parada vegetativa sería antinatura. As circunstancias nos poden levar a tomar esa decisión, non? De decir, bueno, pois vou a facer ou vou a realizar unha poda moi temprana ou moi tardía en función das necesidades que teño. Que necesidades poden ser? Bueno, pois nun viñedo moi vigoroso, por exemplo, pois bueno, mellor igual temos que intentar reducir ese vigor e entre outras técnicas tamén o podemos facer a través da poda, non? Pois realizando esas podas cando xa temos un pouquiño de movimento de savia, que o vamos a ter normalmente se podamos ou moi cedo, antes de que pare de toda a savia, ou ben antes de que arranque a brotación, cando empeza a haber esa movilización de reservas que ten a planta, que vai a dar lugar a esos choros, non? Aí sí que normalmente o que generamos é unha pequena reducción do vigor da planta e incluso poderíamos, en algún caso, generar un retraso na brotación tamén. A profilaxis nesta actividade é básica, non? Non hai nada milagroso, todo hai que decilo, pero sí que a nivel preventivo é básico estar sempre con algún desinfectante para limpiar as ferramentas de poda pouco a pouco, sobre todo intentar, antes de acometer a poda nunha determinada parcela, ter identificadas todas aquelas cepas que puideran ter algún problema de enfermedade de madeira, non? Eso vai a ser o máis importante, marcar esas cepas, intentar deixalas para o final, para evitar, na medida do posible, posibles contaminacións a outras cepas que estean no seu contorno, e a partir de aí retirar esa madeira afectada, principalmente, e proceder a queimala. O atado normalmente, eso según quen. Este viticultor, por exemplo, en moitas delas está realizando a poda e o atado. Mellor vai podando e vai atando simultaneamente, casi acaba unha parcela, ata. Despois empeza a poda con outra parcela. Na gran maioría dos casos se fai toda a poda e despois se realiza o atado. O importante sería, no caso do atado, intentar evitar meterte no mes de marzo, ao mellor cando empezan a hinchar as yemas, porque, bueno, eso que te dá lugar é a posibles roturas. Cando manipulas moito as varas e ao final de rozar no que son os ollos tamén te acaban rompendo, non? E sobre todo se hai pequenos brotes ou así, pois se intenta evitar chegar a ese momento. A parte é moi frágil, non? Cando está empezando a brotar, parece que solo con mirar para él que xa vai a romper, non? E, bueno, o importante é que antes de brotar que se quite, bueno, que se teña atado. O tema de retirada dos restos de poda e tal, que iso tamén é un tema, entre comillas, controvertido, porque, bueno, hai a práctica habitual, ou tradicional, habitual non, máis tradicional que habitual ahora mismo, que era a retirada dos restos de poda e proceder ao queimado desos restos. Sobre todo se recomendaba polo tema de evitar contaminacións posibles de fungos de madeira, non? Agora mesmo, o que se realiza en moitos casos, e sobre todo en explotacións moi grandes, se se ve que a madeira non está
especialmente afectada por fungos, se procede ao seu desbrozado. Por que motivo? Conseguimos que sea de algún xeito un pouco máis sostible o que é todo o ciclo da viña, e aquela materia, aqueles nutrientes que extraemos a través desa madeira de poda, os volvemos a incorporar ao suelo unha vez desbrozado ese residuo, non? E de algún xeito vamos a valorizalo, non estamos queimando, sino que estamos incorporando outra vez materia orgánica ao suelo, que incluso en algúns métodos de produción, como é a produción integrada, é unha das prácticas recomendadas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas entregou onte os recoñecementos aos viños mellor valorados durante a sexta edición da Cata das Anadas. Neste caso participaron 71 marcas de 46 adegas diferentes. Que os viños Rías Baixas non son únicamente caldos do ano é algo que xa teñen demostrado dende hai tempo. A denominación de orixe leva 12 anos premiando os mellores entre os que se atreven con estas opcións no marco da súa Cata das Anadas. Este ano foron 71 marcas de 46 adegas as recoñecidas. Es una acción promocional que yo creo que es de las que más impacto y más calado ha tenido dentro de todas las acciones que año a año organiza la denominación de origen, porque hemos sido capaces de demostrar que nuestros vinos no solamente pueden ser bebidos el primer año, sino que principalmente pueden ser bebidos el segundo, el tercero y el cuarto año, o de ahí en adelante. Y eso nos da un valor diferencial muy importante con respecto a vinos de otras zonas, y además nos da un valor añadido en el sentido de que los vinos, cuanto más tiempo pase, más valor tienen, más prestigio, etc. A sexta edición da Cata celebrouse o pasado 30 de novembro en Madrid, cun panel formado por expertos do mundo vitivinícola. Onte coñecemos os seus veredictos, que destacaron coa gran colleita de ouro a don Ricardo da adega Ricardo a Valpadín, sin palabras de adegas Castrobrei, Albamar da adega co mesmo nome e a Quinta da R, elaborado por o aforado. Ricardo é da cosecha 2013, e é unha selección de toda a añada dese ano, e o que facemos é telo uns meses ou máis tempo en depósito para que gane máis corpo, por decirlo de alguma maneira, e de aí a evolución do viño desta diferencia. Muy contento, primero por el esfuerzo que supone, pues primero afrontar el reto de, efectivamente, como dijo nuestro presidente del Consejo Regulador, el decidir dejar un vino 5 años en sus lías y después embotellarlo y tenerlo unos años en botella y bueno, perfilar un tipo de vinos ya maduros, unos vinos diferentes que no tenía un mercado, pero que realmente ahora sí, con lo cual este apoyo para nosotros es fundamental y muy contento, la verdad. Estas 4 marcas conseguiron máis de 92 puntos nas valoracións. Ademais, 38 foron recoñecidas coa colleita de ouro e outras 29 coa de prata, poñendo en valor a capacidade de garda das elaboracións da de Rías Baixas. Para nós isto é moi gratificante porque recoñece que os viños albariños evolucionan moi ben, non só aqueles viños que teñen elaboracións especiais, sino aqueles viños pois de elaboración clásica, por exemplo, como un albariño Condes de Albarei, que case todo o mundo o asocia a un viño de consumo do ano, pois é un viño de elaboración clásica, pero vemos que tras os anos evoluciona positivamente. Un viño que elaboramos en roble francés, Tueste Medio Alier, unha colleita 2010, con un 80% de treixadura, un 15 albariño e un 5 entre Logreira Blanca e Godello Torrontés, o cual para nós, cos premios sean, digamos que na base do viño do Condado, é aínda doblemente importante, bueno, pois, isto te axuda a chegar alá, seguir xestionando, que a xente do campo pode con alegría, que seguir intentando facer as cousas o mellor posible. Pois te axuda a que, bueno, pues a reconfortar o que son os viños, a calidade dos viños, pois que son viños que se poden ir, son máis longevos, que se poden ir guardando, que non sexan solamente viños
de ano e que se podan tomar durante o largo de sucesivos anos, pois iso é importante para un pouco desarraigar esa costume que hai tamén dos viños brancos que sexan de ano. Cada vez son máis as adegas que se animan a deixar envellecer as súas elaboracións. Entre os recoñecidos hai caldos de diferentes anadas, con mostras do 2014 como as máis actuais e ata unha do 2003. Cada unha presenta unha evolución diferente, dando lugar a viños máis redondos e distintos aos que se comercializaron no seu ano de embotellado. É realmente impresionante os comentarios que escoitabas, sobre todo no túnel de Viño da Tarde, tanto os prescriptores como os propios digamos que sommeliers que participaron na cata estaban impresionados de que uns viños de unha DO brancos estuveran, digamos que tan excepcionales anos despois en botella. Creo que para nós ten que ser un orgullo para toda a DO. Esa frescura que teñen os viños e esa acidez característica dos viños de Rías Baixas, pois de alguna maneira se vai involuindo, se vai fusionando co propio viño, salen outro tipo de tonalidades dentro do viño, viños máis melosos, viños con esa sensación de máis corpo dentro do que é a estrutura da boca. Es un vino que se acerca quizás más a esos vinos que a mí me enamoran, que son los Riesling del Mosela, con hidrocarburos, con toques amielados, vinos maduro y con mucha guarda, porque tenemos la gran suerte que el albariño es una uva que tiene muchísima acidez, con lo cual nos permite que tenga esa evolución en botella. Está máis redondo en boca, é dicir, para a xente que non lle gustan, que critica os albariños polo tema da acidez e demais, pois a acidez, co paso do tempo en botella, tende a integrarse moitísimo máis no viño, co cal o viño vai estar moitísimo máis redondo e moitísimo máis agradable á hora de tomalo. Dende o Consello Regulador están moi satisfeitos co traballo do sector, ao que animan a seguir apostando por mostrar as posibilidades de garda dos viños Rías Baixas, un traballo que lles abre novas portas á hora da comercialización, chegando a consumidores diferentes. Cuando uno iba a un restaurante hace no muchos años y pedía un Rías Baixas y le decían que tenían solamente del año 2014, a la altura en que estamos, era un problema. Ahora es una alegría, hombre, tráigame el 2014 que estará buenísimo. A vindeira cita coa cata das anadas será no ano 2018. Condes de Albarei non só está de noraboa polos premios ás súas 3 marcas na cata das anadas deste ano, onde se recoñeceu con cada as súas colleitas de prata a Condes de Albarei en Rama en Xebre e cunha colleita de ouro ao albariño Condes de Albarei. A adega cambadesa conseguiu situar o seu buque insignia como o único albariño da clase business e salas VIP da compañía Iberia. Xa Iberia seleccionara para a súa bodega VIP o albariño Pazo Ballón, a continuación seleccionara o en Xebre, e este ano, con motivo destas datas de Nadal e demais, seleccionou o albariño Condes de Albarei. E a verdade é que é moi complicado que entrar nesa selección da bodega VIP de Iberia, ser o único albariño nestes momentos que este na bodega VIP é un orgullo, a verdade. Para a adega esta é unha mostra máis da gran calidade que acada Condes de Albarei. Ademais, estar presentes na carta de viños de Iberia non deixa de ser unha importante promoción para a adega e para as súas elaboracións. Para nós é importante esa selección, é unha venta importante tamén, ademais diso, é unha promoción importante estar en todas as salas VIP de Iberia, en todos os bols de Iberia na parte VIP, é importante. Condes de Albarei recorda que o seu buque insignia xa conseguiu outros recoñecementos, como o Baco de Ouro outorgado pola Unión Española de Catadores, os máis de 90 puntos en prestixiosas guías como a Guía Repsol, Vivir el Vino ou a Guía ABC. Alegrado señor cura, envidia dos paisanos. Abonou señor cura, abonei meu Ramón. Caleu seu milagro, Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. caleu seu milagro. Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Imos con máis actualidade na sección das breves.
Éxito da xornada de viños escumosos que o pasado domingo se celebrou en Cambados. A cita, que xa cumpriu a súa quinta edición, reuniu no Salón José Peña 80 persoas, con 30 que quedaron en lista de espera. Durante a actividade, os asistentes puideron catar 12 marcas diferentes de escumosos, elaboradas por 7 adegas da denominación de orixe Rías Baixas, e maridalas con conservas da zona. Ademais, en cada cata, os responsables das adegas participantes foron dando datos e explicando o proceso de elaboración dos caldos. Con esta actividade buscas animar a xente a probar estes viños e conseguir a súa desestacionalización. Segundo datos do Consello Regulador, nos últimos 5 anos a produción aumentou das 15.000 botellas a máis de 100.000. As fillas do narcotraficante Laureano Ubiña Ester Lago veñen de reclamar Pazo Baión ante o Tribunal Supremo. A finca foi embargada ao matrimonio para despois ser vendida polo Estado en 2008 en subasta pública a Condes de Albarei por unha cantidade próxima aos 15 millóns de euros. Agora as fillas da parella volven reclamar o que consideran que é herdanza da súa nai, que morreu sen ser xulgada nin condenada. Xa hai tempo que comezaron esta batalla legal que levaron incluso a Estrasburgo, aínda que o Tribunal Europeo instounas a esgotar antes as canles legais en España. A comarca do Condado, señorío de Rubiós, están de loito. Estes días despedían a Manuel Álvarez, máis coñecido como Manuel de Amaro, socio fundador e presidente de Honra da Adega. Este viticultor comezou a traballar nas viñas con só 6 anos, converténdose nunha referencia que impulsou e defendeu as variedades autóctonas durante toda a súa vida. Dende moi novo comezou a asistir a cursos e ciclos, onde se formou para empregar tratamentos pioneiros, pesticidas e sulfatos. Foi tamén un coidador meticuloso dos viñedos, atesourando cepas de máis de 75 anos das 7 variedades da denominación de orixe Rías Baixas, aínda que os tintos sempre foron a súa debilidade. Deixa unha ampla biblioteca con rexistros prácticamente diarios de cuestións como a pluviosidade, a acidez da terra ou as datas das vendimas. E coas breves rematamos o programa de orixe e calidade desta semana. Como sempre, non esquezan que voltamos o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.